tacón. Quédome pasmado no televisor. Vexo a Jorge Lema, a Xurxo e a Fon, e a Víctor Losada, o bos de Riazor. Claro é que xa é luns, estou aparvado, e ás 9 xa empeza a balón parado. Polémicas novas, con todos os datos, e o máis agardado, o noso lemáforo. Desde o metacentro e o dianteiro, non hai compasión, todos ao vermello, todos ao vermello, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello, todos ao vermello. Non acabou a fin de vaia resacón. Quédome pasmado no televisor. Vexo a Jorge Lema, a Xurxo e a Fon, e a Víctor Losada, o bos de Riazor. Claro é que xa é luns, estou aparvado, e ás 9 xa empeza a balón parado. Polémicas novas, con todos os datos, e o máis agardado, o noso lemáforo. Desde o meta ao centro e o dianteiro, non hai compasión, todos ao vermello, todos ao vermello, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos vermello, todos ao vermello. Hola, ¿qué tal? Saludos, bienvenidos un lunes más a Balón Parado. Aquí estamos prestos y dispuestos a analizar todo lo que dio de sí el fin de semana en clave blanquiazul, los resultados del Fabril, del Depor Abanca y, por supuesto, del primer equipo que ganó en ese encuentro ante el Racing de Ferrol, en Amalata, con un ambientazo de fútbol, como hacía tiempo que no se veía. El Depor fue capaz de ganar por 0-1 en un encuentro con ese tanto de Yeremay y marcado sobre todo por el VAR, sí, una vez más. Es curioso, ¿no? Hablar tanto del VAR, menos mal que no afectó al resultado, es decir, que el Depor se llevó los 3 puntos y que al menos, iba a decir, queda en un segundo plano, mentira, está en un primer plano porque la jugada, yo creo que ya era de las pocas que quedaban por ver para terminar de no entender absolutamente nada cómo funciona la historia esta del VAR. Pero, repito, se ganó, para el club de los Dodotis, que luego hablaremos, al menos una semana para respirar más tranquilos. Los optimistas, bueno, pues pueden seguir haciendo cábalas y números, en fin, que todos contentos, que aún queda temporada por delante y que vamos a ver por dónde nos deja. Voy saludando a la gente que comienza en el día de hoy aquí conmigo. A modo de titular, de aspecto más destacado, Xurxo Gómez, ¿qué tal? Muy buenas, ¿con qué te quedas tú? Moi boas, pois eu obviamente quédome co VAR e coa actuación arbitral, porque está moi ben eso de protestar cando che perjudica, cando perdes o partido ou non gañas o partido por iso. A min gústame pois elevar a voz tamén cando non afecta, en teoría, o resultado, no? Porque así non quedas un pouco de chorón nin de victimista. Creo que é o día para falar da arbitraxe, da ferramenta VAR, non porque estea indo contra o Deportivo como tal, a pesar de que son moitos as accións nas que está sendo perxudicado e moi poucas beneficiado, beneficiado no bo sentido, non beneficiado de que nos regalen cousas. Pero creo que hoxe é día. Entonces, bueno, victoria sí, pero démosle unha volta al VAR. Desde luego que sí, yo estoy absolutamente de acuerdo. El club, por lo menos de puertas hacia afuera, ha decidido. Tratar la polémica con un par de tweets, luego podemos hablar un poquito lo que nos parece. Yo personalmente creo que era un día fantástico para elevar una queja en condiciones, es decir, un comunicado y decir, más allá del resultado, aquí ya no solo estamos mirando el resultado, es que alguien explique qué narices está pasando en el fútbol español y en una jugada como la del gol de Joel, ¿qué puede ver el colegiado? ¿Por qué no acude al VAR? Es que son cosas absolutamente tan ilógicas, es que no tiene sentido ninguno, se mire por donde se mire, de verdad, intentando quitarse la bufanda de los ojos, ¿eh? O sea, aquí yo creo que lógicamente es un programa en el que hablamos del deporte, pero me parece que en muchas ocasiones incluso hemos tenido opiniones diferentes en acciones polémicas, en otras jugadas en las que el club se ha quejado, incluso los aficionados, a mí esta me parece penalti, a mí no, etcétera, etcétera. Es decir, que creo que no somos personas que tan solo van a mirar por el deporte y que todo está mal lo que va en contra y que todo está bien cuando te favorece, ¿no? Yo creo que en este caso, repito, creo que era la ocasión ideal para elevar una queja en condiciones y decir, oiga, ¿qué ha pasado aquí? Es decir, esta jugada no puede volver a repetirse una cosa como esta, porque es absolutamente demencial. Es decir, lo que sucedió en Amalata con ese tanto, sobre todo, de Joel en propia meta. Luego hay otras jugadas que para mí tampoco están bien arbitradas y en las que también tendría que haber entrado el VAR, pero bueno, tendremos tiempo para analizarlo. Saludo también a Sergio Piñeiro. Hola, Sergio, ¿qué tal? Muy buenas. ¿Con qué te quedas tú de ese 0-1 y de ese triunfo del Depor en Amalata? Pois eu con algo parecido ao voso, non? Eu creo que naide entende como ese gol do Deportivo, ese gol en propia de Joel, non subiu ao marcador, pero tamén con eso que ti decías ahora, non? Esas accións, esas faltas duras do Racing de Ferrol que puideron facer bastante dano a Mella, a Diego Gómez e a Yeremay, e que non se entende como non houbo un pouco máis de dureza por parte do árbitro á hora de sancionalas, porque o certo é que foron entradas moi duras e que conlevaban un risco bastante grande, non? Máis aló diso, pois dentro do partido, que foi complicado, que tocou sufrir, como decía Gilsanz na rolda de prensa, pois creo que é importante poder levar eses 3 puntos e dar un pasiño máis hacia a permanencia que falta facía. A mí no me gustó mucho el partido del Depor, he de decirlo, yo lo titulaba mal partido, lamentable arbitraje y gran resultado. Es verdad que es un resultado fantástico, que el Depor fuera de casa, los números están ahí, creo que son incontestables, pero bueno, más allá de eso, tendremos tiempo de analizar lo que le ha parecido a cada uno de nosotros este encuentro. Esperamos también, por supuesto, no os asustéis luego a Jorge Lema, que también estará por aquí con nosotros para dar la visión del partido, pero vamos a poner esto un poquito en orden, así que lo primero es lo primero, Fer, y nos vamos a hablar de lo que sucedió en Bilbao en el partido del Depor Abanca. Un Depor Abanca Xurxo rápidamente que cayó por 2-0. Bueno, mal resultado, ¿no? Antes del parón. Lo mejor es que el Betis, el equipo que marca ahora mismo, ¿no?, la zona de descenso, pues también perdió. Y por lo menos el Depor mantiene esa renta de 4 puntos de ventaja. Era ya una salida que se presuponía complicada. Sí, menos o Levante Badalona e o Madrid Club de Fútbol, que xa está un pouquiño máis separado, non gañou ninguén, de feito perderon todos, o Levante Badalona só pudo empatar. Entonces, bueno, nunha xornada complicada non sales perdendo, que creo que é o mínimo que se lle pode pedir, e máis antes dun parón, porque estes partidos, cando ahora hai data FIFA, son complicados, sair derrotado e se ademais ves que rivais por abaixo che aprietan e demais, son 2 semanas para romperte moito a cabeza, para darlle moito coco. Bueno, digamos que sale medio indemne o Deportivo dunha das visitas máis complicadas, o que non era normal era que fose a Valdebebas e sacase puntos, que contra o Atlético de Madrid tamén, que lle competise de ti a ti a eses grandes equipos da zona alta. Perdes 2-0 contra o Athletic, entra dentro do previsto, creo que nestes partidos pouco máis se pode pedir a un equipo recién ascendido, e insisto, o máis positivo é que o resto non gañou e que ademais, no regreso á competición, pois tes unha cita con Levante Badalona, que sí que foi o único capaz de puntuar, pero que está a tiro de pedra todavía. Sin duda, Sergio, próximo partido, 12 de abril, 4:30, lo más importante, ¿no? Que una victoria seguro, es decir, te asegura el adelantar a otro rival como este Levante Badalona, ¿no? Sí, falamos moitas veces de que a segunda división está moi igualada, non? E aquí tamén vemos que hai varios equipos pois con un punto de distancia, non? Sobre todo do Levante Badalona para baixo. Sí, está a cousa moi igualada. Nesta xornada, pois claro, se un ve o resto dos resultados parece que di, ai, pois o Depor puidas empatar ou gañar, pero nada máis lonxe da realidade. Mirade onde está o Athletic, non? É un equipo que compite por entrar en Europa. Entón, bueno, era un resultado que podía esperarse, entón, bueno, destacar para ben que o resto de equipos non gañaron e pode seguir con esa distancia de 4 puntos, sobre todo, pois, antes dese parón, como ben dicía Xurxo, non? Non serían unhas boas sensacións irte con esa distancia máis reducida, nada, a afrontar eses 6 partidos que quedan dando o máximo para intentar conseguir a salvación. Llega sin duda después de este parón el tramo decisivo. Ojalá las jugadoras de Fran Alonso consigan, ¿no?, esa ansiada salvación. La verdad que yo lo veo bastante encaminado, pero sin duda sería importantísimo poder lograr un triunfo en esa jornada 25. Me parece básico para poder, ¿no?, adelantar a otro equipo y además coger buenas sensaciones de cara a ese tramo final. Esto en la Liga F. Pasamos también a repasar lo que hizo el Fabril, mal resultado del equipo de Manuel Pablo, que cayó por 3-1 ante el Coruxo, un equipo que estaba necesitadísimo. Xurxo en un partido extraño, empieza perdiendo muy rápido el Fabril, empata, luego un penalti, el gol en propia meta, en fin, uno de esos días creo que para olvidar. Sí, un partido moi raro, un partido no que o Fabril non nos amosou esa cara competitiva que lle viñemos destacando moitísimo esta tempada, a pesar de ser un equipo moi novo, un equipo recién feito, casi como quen di, porque hubo un evidente cambio de ciclo no Fabril este verán, pois estaba competindo moi ben e estaba competindo moi ben sobre todo fora da casa, no? En eses partidos contra o Escobedo, Guijuelo, vas e gañas. Sin embargo, pois en Coruxo non puideche repetir e máis aló do resultado dese 3-1, pois son as sensacións, no? As que quizáis nos deixan con ese sabor amargo de boca, porque o Fabril non estivo preto de gañar, non estivo preto casi diría nin de sumar, ademais encaixas ese tercer gol nunha xogada tonta dun dos teus mellores xogadores este ano, ou dos dous dos teus mellores xogadores este ano, como son Alberto e sobre todo Alfaro, que foi, eu creo que o gran sinalado, culpable, como que queramos chamar, cousas que pasan no fútbol nese gol. Bueno, quizáis o positivo é que o Langreo si gañou, pero aínda estaba lonxe, non gañou o Bergantiños, que amarrou un punto ao final de todo na visita do Pontevedra e gracias, e o Avilés e o Ávila pois tampouco se escapan. Lo que viene el próximo fin de semana, Sergio, es tremendo. El sábado en Abegondo, duelo directísimo por ese playoff. Fabril Bergantiños. Llega el Bergan en una racha espectacular. El otro día parecía que podía encajar su primera derrota después de varias semanas, pero consiguió, como dice Xurxo, rescatar un punto a última hora, sumar un punto ante el Pontevedra y llegan los de Jorge Cuesta con la moral por las nubes y un encuentro que puede ser decisivo para ese playoff. Sí, non sei cantos partidos seguidos son sen perder, dende logo había varios seguidos gañando. En esta xornada, bueno, pois, seis vitorias e un empate, pois aí o tes, sete partidos seguidos sen perder, contra un Fabril, bueno, en Abegondo, que debería intentar facerse forte aí. Mira, pois nesta xornada na que perdes, pois sen ter tanta sorte como o Depor Abanca, que todos os seus rivais que estaban máis cerca perderon, pero bueno, non conseguiu gañar o Bergantiños, que che podía pasar, os de arriba tampouco escapan, entón mantense esa igualdade a un punto do Real Avilés, e contra o Bergantiños na casa, pois mira, unha oportunidade de facerte forte aí en Abegondo e de poder seguir sumando para meterte nese playoff. Y un gran plan para el sábado. Os animamos a todos a que acudáis ahí a la ciudad deportiva de Abegondo a ver ese encuentro y también a apoyar, ¿no?, al Fabril, bueno, y los que sean del Bergantiños, al Bergantiños, pero desde luego un partido interesantísimo. Xurxo, te tengo que preguntar, claro, Pontevedra Numancia, mala semana, ¿no? Con esa renta, con lo fácil que parecía, permíteme, entre comillas, viéndolo siempre desde fuera, activamos un poco el club del Dodotis. A ver, eu xa dixen que 7 puntos é como nestes momentos de tenis no que un tenista ten 6-3 e 0-30 a favor para matar o 6-3, no, 5-3 e 0-30 a favor para matar o partido e entran un pouco os nervios e a necesidade de querer acelerar, no? Non me preocupa de todo porque creo que a do Pontevedra era a salida máis complicada ou o partido máis complicado que tiña destes seis últimos, no Bergantiños, contra o Bergantiños ademais competiu, eu creo que moi ben, de feito o Berga empeza moi ben o partido e é entonces cando marca o Pontevedra e a partir de aí un dominio absoluto do Pontevedra. Pero está claro que ese gol e a lesión de Pelayo, ademais, que si non a vistes, pois unha caída, unha lesión que ten pinta de ser de rodilla fastidiada, son cousas que che poden facer cambiar a dinámica. Entonces, prudencia, prudencia, todavía prudencia, pero bueno. El calendario a priori, ¿cómo es? El calendario cómo es, en principio? Calendario non o sei porque non o quero ni mirar, ah, vale, pero bueno. Vale. Eres de los de ir partido a partido. Na casa, dous fora, acabas contra o Ávila. Para el Cholo serías un integrante magnífico de su cuerpo técnico. Así me gusta, Xurxo. Bueno, sí. Pues repasado lo del Dépor Abanca y lo del Fabril. O calendario é o mismo que o do Fabril, porque o Fabril colle os rivais do Pontevedra. Claro, sí, entonces también es verdad. Claro. Bueno. No, ya habrá tiempo. No, ahora no te quiero desvelar ya rivales. Si vives no, así estoy que xo con Llanera, acaba contra o Ávila, pero si vives feliz en la ignorancia del calendario, yo te apoyo y estoy contigo hasta el final. No, no te preocupes lo más mínimo. Repasado lo que hicieron tanto Dépor Abanca como Fabril, vamos a meternos en faena de lo que nos dejó el encuentro en Amalata entre el Racing de Ferrol y el Depor. Y para eso ya contamos también con nuestro Jorge Lema. Hola Lema, ¿qué tal? Muy buenas. Que pasa, chavales? ¿Qué tal? Moi boas. Bueno, por aquí andamos. Por aquí andamos. Defensor, si no me corriges, siempre has sido un claro defensor del VAR, yo también. Pero claro, es un mal fin de semana. No sé si para ser defensor del VAR o más bien del criterio de ciertos colegiados a la hora de aprovechar o no la tecnología. Claro, ao revés, é un bo fin de semana pa ser máis defensor do VAR que nunca e máis crítico que nunca tamén con quen o utiliza. É que eso de sempre, eu poño moitas veces o mismo exemplo, sabes? O sea, a min se me pos o coche, non estou moi posto en motor, pero quen é ahora o maquinarias da Fórmula 1? Fernando Alonso. No. Hasta aí chego. Quen é? Quen é? Verstappen? Sí, o bo, sí, pero non ten un bo coche. Lleva años, sí, aunque este año parece que le va a costar un poquito más. O McLaren, se poñen o McLaren, que é o coche a que ahora poñédesme o mellor coche da parrilla. O McLaren, sí. Xa vos dixo eu que non vou sacar os mismos resultados que o que este pilotando ahora. No. E a xente non vai dicir, claro, pois vaya birria de coche, no? Pois isto ven sendo un pouco o mismo. A min paréceme que o VAR paréceme que é unha ferramenta espectacular que veu pa solucionar moitos dos problemas que había no fútbol, como a tecnología soluciona moitos dos problemas que hai no deporte, outra cousa é que non o sepan utilizar ou que non queiran utilizalo, porque xa me explicaredes como que problema ten o videoarbitraje no gol anulado o sábado. Suerte tiene el colegiado que esa acción no interfiere en el resultado, ¿no? Porque, claro, las palabras de Pablo Vázquez al terminar el encuentro, pues hombre, está muy bien porque has ganado 0-1 y porque te has llevado 3 puntos, ¿no? Si no, son absolutamente de juzgado de guardia. Es decir, si tú pitas un bloqueo ilegal en esa acción, se acaba el fútbol. Es decir, no puede haber un solo gol a balón parado. Es imposible. Quitad los córners, que no haya faltas, que no se pueda meter un gol en un saque de falta, de córner o de lo que quieras, porque es materialmente imposible. Es que no hay absolutamente nada, Xurxo. Se mire por donde se mire, de verdad, yo creo que hasta el hincha más radical y más cegado del Racing de Ferrol no puede defender esa decisión. É No que te rías, Lema, que sé por dónde va. Calo a boca. O que demostra que non hai absolutamente nada é a reacción do propio Racing de Ferrol, que todo o mundo bota as mans á cabeza polo erro de Joel, pero nin o propio Puric protesta nada. Porque non hai absolutamente nada. É que eu, de verdad, póñome a fijarme en a ver onde está o bloqueo, a ver onde está o bloqueo, e o que máis vexo, sin que o sexa, ni moito menos, é penalti de Puric a Pablo Vázquez. Sí. En todo caso. No, non é a Tosic. A Tosic, perdón. En todo caso, o que máis vexo é eso. Insisto, non é para pitar penalti, porque entonces pitarías 85 penaltis así por partido. Pero si hai que pitar algo, é penalti. Desde logo, bloqueo no. O bloqueo no fútbol non está permitido. Pero entonces, que llo diga a outra área. Que é que facía Álvaro Jiménez? Córner, tras córner, tras córner, tras córner, na área de Helton, moi cantosamente, e non pasou nada. Ostras, es que dá sensación que o árbitro no momento no que ve que Joel se equivoca e mete o balón dentro, di, ostras, voy a pitar aquí esto que hubo aquí pa no liarla, no? Non sei se vos fixáchedes, porque eu estábamos na redacción vendo o partido e antes de sacar o córner, o árbitro avisa a Pablo. Avisa a Pablo Vázquez e a Puric que están medio forcejeando e antes de sacar o córner o árbitro está como señalándolle algo a Pablo Vázquez. Nese momento díxenlle eu aos compañeiros, vai pitar algo, o que sea, no momento en que se saque o córner. Antes de que haxa remate ou calquera cousa. Está deseando pitar algo. Peligro, supoño. Hostia, cando vexo que No, pero el problema es que pita después. Que pita despois. Moito claro, despois. es decir, es Moito que pita una vez que entra, le da tiempo, como dice Suso, a que los jugadores del Racing se lleven las manos a la cabeza, a que Joel diga, trágame tierra. Es decir, es que no hay absolutamente una sola explicación racional para hacer eso. Es más, yo soy el árbitro del VAR y, joder, de los gritos que le estoy pegando, no hace falta interfono desde Las Rozas para decirle, oye, macho, vete, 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 porque es que vamos a ser portada en todos los sitios. Sabedes, ahora déixote, Sergio, sabedes cal é a miña teoría sobre eso? Por que non entra o VAR? Porque non se quere mollar o colexiado que está na sala VOR, non se quere mollar e deixar en evidencia o seu compañeiro. Di, bueno, se eu vi un contacto, quen son eu para irlle a corrixir? Mal feito, porque ti se non ves absolutamente nada, terás que avisalo. Oye, que non hai absolutamente nada. Pero Mira, a sensación un VAR, Xurxo, un VAR que hai Ah, para veces, eso. hay veces, pero que hay veces que incluso manos que no vemos, manos que en directo tú no ves, rápidamente piden para el partido o para el córner porque aquí hay algo raro. Es decir, es una herramienta que cuando la sabes aplicar funciona y funciona bien. ¿Cuántas jugadas hay que tú dices, venga, saca, tal? No, saques, espera. Alguien ve una mano, es decir, tienen un montón de cámaras. Sí, no me creo que el de la sala por o como se llame, no me creo que no estuviera allí removiéndose y diciendo, por favor, vete a verlo porque es que vamos Mamá, a ser vamos a portada salir de en la todos, tele. Pero vamos a ser portada de todos los cústalle medios. moito máis ir contra unha elección do árbitro de campo. Cústalle moito máis negarlle a evidencia ao árbitro de campo. Outra cosa é avisalo de algo que non viu, pero deixalo en evidencia, entre comillas, porque dáme a sensación de que teñen que pensar así, é o que lles custa. Eso é o que lles custa. Ese é o gran problema, porque o VAR está para eso tamén. Ao principio dicíase, bueno, es que nos contactos non entra. Ahora mismo sí que está entrando en contactos e ademais, é que non hai contacto de ningún tipo aí, ti tes que entrar. No, es que es Avisar. injustificable, Sergio. Es decir, es que de los dos, me refiero, primero del colegiado, que yo estoy con Lema, está como loco por pitar algo, pero luego del otro. Es decir, con esas imágenes es absolutamente inexplicable que no lo llamen. Es que no tiene ningún sentido. No, se falabades vos da cara de Joel cando ve que entra o balón, a cara de Joel cando ve que o árbitro pita é de buf, menos mal. Si nadie sabe Ah, bueno, que pitó. Ah, claro. bueno. No, é que incluso eu que estaba no campo, nin a xente do Racing de Ferrol sabía moi ben que pitara. Decían, pero que? Porque además eu vino desde xusto ao lado da portería e ninguén sabíamos o que pitara, vendo a repetición quedámonos con cara de aquí tería que ter entrado o VAR. É o que dice un pouco Gilsanz, xa é que é normal que non lles quede claro cando ten que entrar o VAR e cando non, porque se nunha situación así tan evidente na que non hai absolutamente nada, non entra o VAR, entón cando o vai facer? E ademais durante a semana pois recordarase que este era o mesmo VAR que sí que entrara contra o Málaga na primeira volta nun penalti que, bueno, pitara ao principio o árbitro, unha cousa así dudosa e entrou, non? Entón aí rómpese un pouco dos contactos, porque daquela sí que houbera contacto e sí entra o VAR, entón. Eu quédome co que dixo San na rolda de prensa, non? Non sabemos cando ten que entrar o VAR e cando non, e máis aínda cando ves unha cousa como deste fin de semana. Porque si es grave la acción del gol anulado, a mí hay un par de entradas, Lema, que de verdad, es decir, yo entiendo la situación agónica de los jugadores del Racing de Ferrol, entiendo que fuera la última esperanza para que la afición por lo menos se llevara una alegría en una temporada absolutamente tremendamente dura, ¿no?, para la afición y para el equipo, pero yo creo que hay cosas que no puedes permitir en un terreno de juego y menos hoy en día con esa tecnología que tienes, ¿no? Es decir, hay acciones de roja directa que tampoco entiendo que no entrara el VAR, visto lo visto, visto los antecedentes, ¿no? Que es lo que más choca. É que eso eu creo que é o que máis máis mosquea aos xogadores en xeral e aos do Deportivo en particular, non? Esa doble vara de medir. Recordemos que ao Depor este ano expúlsanlle a dous futbolistas con roja directa por accións, mira, de que está de Yeremay, é que é un escándalo, é que é un escándalo. De altura, eh. Parece menos, parece menos, a min dá unha sensación, sempre nas imágenes quietas parecen menos salvajes, non? Pero esta moito menos, porque dá a sensación de que Puric foi abaixo e que cando Yeremay saltou, elevou a perna pois pa zancadillealo normal, non? Pero é que a entrada xa vai a esa altura, a patada. O sea, é que é unha salvajada tremenda. Pero decía que o Depor este ano expulsaron ya dous futbolistas desde o VAR, por chamadas desde o VAR, en accións que como dixemos, a min a de Chimo paréceme que por temeraria é roja, por temerario, o sea, ao final no, claro que non hai voluntariedade, pero por temeraria é roja, e a de Villares contra o Mirandés, bueno, sí que lle collo gemelo, eso ahora castígase bastante, pero é unha entrada con moita menos maldad, por exemplo, que a de Jáuregui a Mario Soriano, que, por certo, fálase moi pouco desa. Bueno, porque como foi máis espectacular, a de Mella e a de Yeremay foron máis espectaculares, E a de Jáuregui a Mario Soriano é unha entrada de partir un tobillo. E qué protesta? Es decir, Sí, no, claro, me refiero, en qué cabeza de qué fútbol, qué protestas, chicos? Nah, si es nah, que nah, se sí. va a ver, Despois si es que en la primera repetición se ve que llegas tardísimo, que vas a hacer daño. Despois temos que escoitar, no, es que ningún futbolista quiere lesionar a un compañero. No, claro, eu se vou a 120, eu se vou a 120 por Poblado, tampouco me quero estampar contra unha casa pero a lo mejor igual me estampo, sabes? É que non sei, eu xa vos dixo, a min a de Jáuregui a Mario e a de Puric a Yeremay parécenme de roja de chamar ao VAR, e despois a de Buñuel a Diego quizá é a máis é espectacular, pero quizá sea a máis de, bueno, amarilla, un pouquiño máis de color naranja, pero bueno, pero por exemplo, a de David Castro a Mella, que esas faltas nunca se pitan roja, pa min eso é juego tan brusco como o de Chimo. Un xogador que vén correndo a esa velocidad e vas sin xogar o balón, porque non vas a xogar o balón, ostras, vale que non é temeraria como o de Chimo, por aí lle anda, pero desde logo é moito máis alevosa. A mí la excusa esta de vas de frente, bueno, pues peor todavía, porque Chimo no lo ve. Es decir, la de Chimo es temeraria, pero no lo ve. Pero es que este tipo lo ve y va con todo a reventar. Es decir, es que yo, de verdad, o sea, me pareció una cosa. Por eso digo, y te pregunto a ti que no estabas antes, Lema, ahora sigo con Suso y con Sergio, a mí me parece un poquito light la decisión del Depor de, bueno, dejar este partido con un par de tweets, tirando de ironía. Supongo que el hecho de haber sacado los 3 puntos influye. Lo decíamos antes nosotros. Yo creo que era el día ideal para elevar una queja en condiciones. Es decir, me dan igual los puntos, hemos ganado, pero oiga, alguien tiene que explicarnos esto. É que estes son os días, estes son os partidos nos que tes todo o dereito do mundo a queixarte. Porque das outras maneiras parecen pataletas. Estes partidos, ademais, non sei se o vichedes, comentábades antes o que decía a xente de Ferrol, dos aficionados de Ferrol, toda España. Mira que o Depor, el Lloruña, que non o trajan en ningún lado, houbo unanimidad, sabes? Houbo unanimidad, vías o tuit, o sábado, no, o domingo pola mañán estuve facendo scroll, esto que che gusta a ti facer tanto, Fonte, te estoy aficionando, estoy aficionando. Estuve facendo scroll no tuit, creo que era un tuit de DAZN, que poñían o gol repetido. Ostras, creo que contei aficionados dos outros 21 equipos de segunda división e non había nadie que dera crédito, a pesar de ser el Lloruña. Claro, este era o momento de Entendo que non queira salir en quente o sábado, entendo a diplomacia de Pablo Vázquez, entendo a diplomacia de Gilsanz, entendo que os xogadores no campo non se volvan locos. A min eso de darse golpes no peito de es que tenían que rodear al árbitro. Pa qué? Sí. Pa ser tío que queda con 10 por encima, por encima. Aí o calentón quizá non tanto, pero un comunicado formal, unha queixa formal máis alá de catro tuits aí, sabes, de tuitero, tuitestar 101 de primeiro de carreira, home, ou o fas ben ou non o fas. Pero esto de andar así, de quedarte a medias, a min non me gusta, ademais non creo que sirva para nada, non creo que sirva para nada. Se non queres elevar unha queixa formal á federación por canales oficiales, pois fai unha queixa formal que pa eso tanto se enorgullecen os clubes de ahora, o Depor máis o resto, de que eles mismos funcionan como un medio de comunicación, de que non nos necesitan para nada. Pois chanta un comunicado firmado polo teu presidente, polo teu director general, por quen sea, na túa web, nas túas redes sociales, e aí queda un toque de seriedade, e non un jiji jaja que parece que, no, é que como ganamos aí queda. Como ganamos aí queda, o día que perdas ou o día que che empaten en algo parecido, as queixas van quedar en el Lloruña. Bueno, por ir finalizando con este tema, a lo mejor pasó lo que Gilsanz sospechaba que pasó en Castellón, y es que no funcionara el VAR. También lo dice por aquí espectador, o VAR non entrou en ningunha xogada, eu teño sospeitas de que non funcionara. Podría ser, es decir, en la Real Federación Española de Fútbol a mí tampoco me parecería nada extraño o Non sería o peor que vimos. No, es decir, no sería la noticia más chocante del último mes en referencia a la Federación Española de Fútbol. Podría ser. Oye, a lo mejor preguntas si te lo dicen, pues mira, no funcionaba. Oye, fantástico. O sea, entonces, bueno, pues ahí queda. Veremos si el club indaga algo más, si pide algo más o si con los 3 puntos y los 2 tuits, pues se da por satisfecho y se queda ahí la polémica. En cuanto al juego, Xurxo, ¿qué te pareció el encuentro? ¿Cómo valoras tú el partido del Depor? Bueno, pareceume un encontro no que deu unha sensación de que o Deportivo viuno feito moi pronto, demasiado pronto. Entrou moi ben o partido. Cando chega o gol xa non estaba tan ben, pero aínda así seguía sendo un equipo dominante, un equipo que presionaba ben, que recuperaba rápido, que tiña ritmo de circulación cando tiña que telo, pero tamén pausa, seguridade con balón. Ben, uns 20 primeiros minutos moi bos. Atopas ese gol, non vou dicir nunha acción aislada, pero sí que é unha acción aislada ese momento. Non é que non o mereceras como tal, pero a acción é un golpeo de Joel, segundo balón, Dío, que Villares, Suso, dío. Nadie fala outro día nadie se acordou de, claro, es que sacas el balón jugado, cometes errores Claro. e te marcan goles. Nadie criticou o Racing de Ferrol por pegar un pelotazo e que o balón viñera de volta rápido. Xogo directo, non gañas ese balón, tes a defensa aberta, Mal colocado. malas vigilancias, adiós. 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 Sin embargo, si que non tes por que facelo, pero si sacas o balón xogado, pois arriscas nunhas cousas a cometer unha pérdida porque che vañan a apretar arriba, pero estás máis xuntiño tamén. Eso non o tes, unha por outra. Pero a partir de aí é que foi a nada máis absoluta. Eu creo que o Deportivo baixou revolucións, non sei se a propósito porque viu gañado, un tema de subconsciente ou por qué e cun Racing que xa estaba un poquiño desesperada porque, e isto non é mofa ni moitísimo menos, xogaban o seu partido do ano, no sentido de que era o xeito un poquiño de arreglar a malísima temporada, non? Todos o sabía, foi moi arriba a presionar, empezou a cogotar un poquiño o Deportivo, e logo é que o Deportivo a min quedóuseme moi corto a nivel de ferramentas. E me explico, xa detallaremos mañá un poquiño máis no análisis, pero eu o que notei é que neses momentos no que che veñen a apretar arriba, necesitas salida en longo. E non é por personalizar ni moitísimo menos, que empezou ben e demais, pero Zaka estame empezando a deixar moito de ver nese aspecto. E cando tes un dianteiro tan pouco autosuficiente que non che dea nada, que estás moi metido atrás e necesitas xogar sobre el e sobre os que están ao seu arredor para poder salir, para poder coller oxígeno, para que se xogue tamén noutro campo, e non tes eso e non o consigues de ningún xeito, pois é normal que o partido vaya cara aí. A nota positiva é que nun mal partido Deportivo, eu creo que en global, non só é que gañaras, que gañaches, sino que ademais, bueno, sufriches pouco. Porque creo que o Deportivo a nivel de defensa da área, é verdad que contra un Racing que ten moi pouquiños argumentos, tamén as cousas como son, pero a nivel de defensa da área, máis aló de dúas paradas de Helton, unha balón parado que pode pasar en calquera momento, non sufriu nada. Un partido, Sergio, en el que, bueno, había algunas novedades, la principal la de Tosic en ese lateral izquierdo, en el otro carril Petxarroman y por lo demás poquitas novedades, ¿no? En el once de Gilsanz, ¿cómo lo viste? Porque, bueno, nos echábamos, ¿no?, todas las manos a la cabeza con esa lesión de Ximo y al menos el equipo consiguió mantener la portería a cero, hay que decirlo, ante un Racing de Ferrol que tiene unos problemas bastante graves para hacer gol esta temporada. Sí, moi graves xa se veu que incluso pois, nas ocasións que tiveron Álvaro Jiménez, ese remate que acaba sacando Helton, non? Cóstalle moito marcar goles e a mí incluso do partido o que me sorprendeu polo que víamos durante a semana pasada, non? Un equipo que se algo caracterizaba era que cando recibía un golpe acababa hundíndose, non? Esa mandíbula de cristal e contra o Dépor é pois todo o contrario, e tamén creo que eso é en parte de mérito do propio Dépor, non? Deixarlle un equipo que ten tan pouquiños argumentos que che chegue, no? Porque o certo é que o Racing, pois neses, no, é verdad que non moitos achegamentos, pero sí que xerou algo de peligro e meteu ao Dépor atrás. Creo que eso un pouco tamén debe do Deportivo. Sobre o que dis dos laterais, pois sí, pero todos levábamos as mans á cabeza porque o que víramos de Tosic non invitaba moito ao optimismo, e ao final en Ferrol, pois nin tan mal. Incluso ata me gustou máis Tosic que Petxarroman, despois falarémolo, pero polo menos ofreceume máis sensación de seguridade aí atrás que Petxa. Bueno, polo menos dache a tranquilidade de vendo o partido este, certo que contra un rival en descenso todo o que queirades, pero bueno, pois podes ter unha solución natural aí. Lema, ¿qué me dices de la asistencia de Diego Villares? Hemos hablado mucho de Diego esta temporada. Creo que todos coincidimos en que hubo momentos en que le costó tomar y coger el pulso a la categoría, pero ahora mismo, bueno, está en un estado de forma que está recuperando una versión que yo creo que le da muchísimo al equipo. Sí, no, ahora mismo cando falábamos dos imprescindibles, non? Entre que estaba esto destes xogadores estruturales ahora mismo neste plan de que Gilsanz encontrou aí a raíz de que tuvo que reinventarse pola salida de Lucas, non? A principios de 2025 falábamos de Ximo, falábamos de José Ángel, por suposto de Mella Yeremay, pero claro, ahora visto sobre todo que nadie dá un paso adiante tampouco, é que o equipo falamos todo o ano un pouco do tema físico, eu creo que o equipo en parte é normal, xogadores moi novos, xogadores pouco acostumbrados ao ritmo do fútbol profesional, empeza a facérselle un pouquiño larga a temporada. Hostia, as pernas de Diego ahora mismo son ouro, eh? Son auténtico ouro. E esta sensación, joder, a raíz do artículo que publiquei o outro día, moita xente comparábamo con Alex Bergantiños, non? De sempre pasaba a Alex ou pasaba yo mismo, e ten esa cualidad tamén, eu creo, Diego, de que el nunca vai dar menos dun 6. A veces poderá darche incluso un 9, pero menos dun 6 nunca dá. Entonces, claro, cando o resto do equipo dá máis dun 6, el parece máis discreto. Pero cando o resto do equipo baixa un pouco, el sempre aguanta. Claro, ostras, nas últimas dúas jornadas, tampouco me parece casualidad ante dous equipos de primeira federación, non? Non é por falta de respeto, pero están prácticamente descendidos. Unha categoría na que Villares demostrou estar moi por encima, pois quizá ahora mismo estea acomodándose á segunda división e xa convertíndose nun xogador de segunda división, pero que está claro, que deixou claro Villares nestas dúas jornadas é que a primeira federación hai tempo que lle quedou pequena. Entonces, bueno, o pase Bueno, yo creo, Lema, que se le está poniendo una cara de capitán eterno. Es decir, ahora mismo yo creo que es difícil imaginar un Depor sin Diego Villares. Es incluso ya lo que te transmiten las entrevistas, ¿no? Hace poco estuvo con nosotros, tú lo conoces bien y ya le notas, ¿no? Ese poso de jugador, si me permitís, veterano, y de saber de qué va esto, ¿no? Que para mí es muy importante. Sí, no, eso é fundamental, un futbolista ademais de club, non? De que nunca vai dar unha palabra máis alta que outra, é un futbolista que xa funciona no contexto Depor, non? Decimos moitas veces, unha cousa é ser bo nun sitio e outra cousa é ser bo no Depor. Pois. Sabes? Sin duda. Non é fácil, non é fácil nin é pa todos. Bueno, quiero conocer también vuestra opinión sobre el tema de la clasificación, así que le voy a pedir ahí a Fer que nos la traiga a primer plano. No te rías, Lema, esta también te la tenía preparada para ti, pero vamos por orden. Quise regalarte el ratito Villares, que sé que también te lo mereces y te viene bien. Bueno, estamos en esa posición, Xurxo, ideal para todos, ¿no? Los que quieren mirar para arriba, los que quieren mirar para abajo o los que van mirando pues partido a partido y veremos, ¿no? También incluso haría hueco para los que, como yo, decimos, joder, esos 2, 3 partidos en Riazor, ay, si hubiéramos ganado esos 2, 3 partidos en Riazor, qué cerquita, pero bueno. Sí, tamén podes dicir que o partido na Malata non mereces casi gañar, que o partido en Oviedo acabas gañando, bueno, unha por outra, non? É verdad que creo que en Riazor o equipo ten un déficit de puntos non solo en relación ao ideal, sino en relación ao que produciu, ao que mereceu, porque son moitísimos partidos que lembras que, ostras, non gaño por esto, por nada, por nada, por nada, porque sempre se fala moito do factor Riazor, de que lle pasa ao equipo en Riazor. Eu non vexo un Dépor tan diferente en Riazor, en moitos partidos, non o vexo, de verdad que non. De verdad que no. Evidentemente, fora de casa tes máis espazos, ao mellor o gol que che mete Yeremay outro día na Malata non o podes facer, ou o partido que fas contra o Albacete, aquel xa que quedou marcado na tempada, con esa gran vitoria de Idiáquez, porque o rival vaiche arriba e demais, pero non hai en xeral nun partido estándar tanta diferencia entre o Dépor de casa e o Dépor de fora. Entonces, bueno, creo que unha cousa por outra. Sobre a clasificación, é que a equidistancia é total. Estás un décimo, mitad da tabla, 9 por enriba do descenso, co golaveraxe perdido neste caso, a 9 do ascenso, co golaveraxe empatado. Nin gañado nin perdido, non se sabe, aí, non? O Xeral que está aí, mira, o Xeral está aí. O Xeral máis está aí. Oviedo, non? O que pasa é que non sabes, en este caso sí que non sabes moi ben quen é o rival, Claro. non? Porque vai variando moito. No caso Sí, do descenso sería casi o deixamos entre dous, Eldense e Zaragoza. Bueno, para min Bueno. A ver, alguno que anda por ahí, alguno con la escopeta tamén se está disparada. poñendo unha cara de Zaragoza Uf, pero boa. Eu insístovos que o dicía, por certo, outro día non sei quen foi, que perdone se nos está vendo, que acertadamente puxo no chat de hai 2 lunes, pero fixáchedesvos no calendario do Zaragoza. E funo mira, dá, o sea, non me quixera ver ahora na piel Pero, escucha, dun pero si aficionado tienen maño, eh. Pero si tienen a Gavi. Ah, bueno. Joder. Ah, bueno. O no leíste, no hiciste scroll el día de Gavi. Que Aí non fixe, aí, Ah, aínda non pois estou, aínda non conozo os rincóns secretos, tenme que dar máis clases. Pues te lo recomiendo, te lo recomiendo, Te lo recomiendo. De todos os Porque xeitos, vamos. falando de si hai que mirar para arriba ou para baixo, eu recoñezo, igual que contra o Cartagena, que outra vez, por este treito do calendario, dábame máis para mirar para arriba e que me fastidiou pois o resultado do Almería contra un Levante que xa está en ascenso directo e prácticamente Joder, imposible de pillar. El gol del Oviedo no me no O gol do Oviedo, fastidies. o gol do Huesca, que o Huesca viña moi mal. Sí que me fastidiaron, sí que me fastidiaron porque eu creo que si, bueno, si se daban resultados que non eran tan raros, todos. pois Sí. o Dépor podía meterse, podía Ganaron meterse aí. todos en el 90, Claro. Es decir, Huesca, Oviedo, tremendo. E metíaste, estabas lonxe, pero xa estabas máis cerca do ascenso, do playoff, que do descenso. Entonces, ese atisbo de ilusión que é o que queremos, polo menos ilusionarnos, xa que a permanencia, que creo que ten que ser o gran obxectivo, e a permanencia folgada parece que está casi, casi conseguida, ese atisbo de ilusión, pois esfumouse un pouquiño, esfumouse un pouquiño, vai ser fundamental o que pase contra o Cádiz, por suposto, eso huelga dicilo. En todo caso, ahora che deixo, Sergio, eu creo que non sei se a clasificación, moitas veces dise a clasificación colócate donde tes que estar, non? Nunha liga regular. Non sei se unha frase é tan acertada en ningún caso como a do Dépor este ano. Un equipo que o falamos, o sea, vímolo falando eu creo desde agosto, non? Un equipo con moito máis dos que son moi malos, pero con moito menos dos que son moi bos. O sea, é un equipo pa salvarse con holgura. E ahora mismo ten máis 9 e aínda así a min parécenseme poucos coa diferencia que hai. Que o Dépor mostrou, sobre todo, nos partidos, nos duelos, en moitos dos duelos directos, non? É o que está mostrando con regularidade. 45 puntos a estas alturas, nos últimos anos, sobre todo despois da pandemia que baixou o nivel, con 45 puntos a estas alturas estarías xa mirando a planificación da próxima temporada en segunda división, tranquilote, un par de empatiños, non sei que, pero ahora, claro, necesitas ou pensas que vas necesitar sumar polo menos unha victoria máis, quizá, non? É así, pero eu creo que o equipo dá para o que dá, vai xustiño, e agora falaremos o tema de Chimo e a ver o que tarda Obrador, porque a min o de Ferrol non me pareciu casualidade os problemas que tuvo o equipo coa pelota. Entonces, bueno. Sí, a ver, Sergio, esto también sirve, es decir, si echas un vistazo a la clasificación, yo también creo que ese equipo, bueno, de salvación, si le queréis llamar holgada, pues me parece bien. Yo creo que el Depor tiene argumentos para no sufrir en exceso este año para conseguir la salvación. El tema es que ves por encima a Burgos y Albacete y dices, joder, sí, es muy difícil, ¿no? Pero si fueras capaz de enganchar esas 3, 4 victorias en 5 jornadas, la clasificación está llena de equipos que en esa reacción son capaces de escalar muchas posiciones. Es decir, que el Burgos estaba hace nada pegándose ahí con el Eldense para no ser el equipo de descenso, ¿eh? Sí, ves equipos ao mellor como o Córdoba, que ahora pegou un baixón, pero antes, cando chegou a Riazor, víalo nunha dinámica que tiña pinta de que se iba a meter aí, despois non se mete. O Burgos empata esta xornada, pero se non empatase, pois tamén se metía aí a 6 do playoff. Bueno, vai un pouco a rachas, esa racha que nunca tivo o Deportivo e que se mellor a tivese, pois xa vemos que podía estar un pouquichiño máis arriba Igual ahora con eses partidos co Cartagena e tal, pois era onde te invitaba a pensar un pouco, non? O calendario que podía estar, pero bueno, por circunstancias non acabas conseguindo. E bueno, pero igualmente o Depor está nesa zona tranquila, eu creo que, home, a salvación, pois máis aló de conseguir un par de vitorias máis ou tres, está asegurada, tampouco tocamos madeira, non? Pero moi mal se te ia quedar. Non digas asegurada nunca. Bueno, joder, con tres, Xurxo, home, si ya, hombre, sí, si ya bajamos con, claro. si ya bajamos con 54, No. es mejor cerrar el chiringuito Refírome ya. a que hai que facer esas tres, no, claro. Ah, bueno, Bueno, va, yo creo, está o Deportivo para crear novos récords, non? Pero A ver, eu estuve mirando, a semana pasada entroume un momento de canguelo, e diredes vos, que sorpresa, ou non, sabes, como que vaya sorpresa, pero os equipos de abaixo, estuve mirando Eldense, Zaragoza, quédanlle ese combo de Cartagena Racing de Ferrol. Entonces, poñédevos no caso de que 9 partidos que quedan, pois tampouco é raro que eses dous partidos os ganen, bótalle un máis, que ao mellor 3, 4 partidos sí que os poidan ganar. Bueno, eso xa No, te a obliga ver, polo menos facer unha vitoria A ver, máis. si ganan 4 partidos, es verdad que la salvación se va a ir otra vez más de lo habitual y no nos suele gustar porque no somos muy amigos, ¿no? Pero bueno, que todo esto al final es cuestión de perspectiva. Es decir, yo el otro día veía las imágenes del Tenerife, que no sé si las visteis, y, joder, parece que tienen la salvación Sí, están ahí. a una victoria, ¿no? Es decir, están ahí. Yo es que veía el vídeo y digo, dame más optimismo de este, ¿no? Pero que hay una corriente de que se van a salvar, es decir, y lo ven absolutamente posible, ¿no? Que a mí, bueno, me parece bastante irreal, pero bueno, oye, Sí. que Bueno, quédalle xogar contra os dous de abaixo, a xornada que vén contra o Sporting. Claro, teñen bueno, sí, eu non vería teñen eu non vería Sí, que si Sí. ganan los 9 partidos se van a salvar, pero bueno, que es mucho ganar, ¿eh? O sea, cuidado. Es que De todos Sí, xeitos, pero é bueno, os bo. dous de abaixo, Sergio, estou mirando ahora os dous de abaixo téñenos nas últimas Sí, catro aínda queda, aínda jornadas, queda, o sea, aínda xa queda. podes chegar aí, Claro. porque teñen Claro. Sporting, o Tenerife ten Sporting, Burgos na casa, ven a Riazor, Eibar na casa e despois aínda vai a Levante. A ver, Hombre, a ver, sí, home, a ver. Que o calendario aí abaixo é complicado. Eu en serio, a quen lle vexo se non reacciona, a quen lle vexo complicado é o Zaragoza. E o outro día, ademais, a forma de caer en Santander con esa expulsión, ojo, ojo, No, que recórdame unha deportivación. El Sporting tampoco se puede confiar mucho porque la racha que No. trae, hombre, intuyes que en algún momento ganará, pero la racha es también bastante preocupante. Fue el Castellón, es decir, cuidado que hay equipos ahí que se están metiendo en un lío gordo, cuando esto parecía bastante encaminado. Pero bueno, es lo que tiene. Sí, Xurxo. Dicíavos moi rápido que é bo para a competición, para o Deportivo neste caso, que o Tenerife se meta, porque si falamos de que a salvación vaise ir a moitos puntos, é porque había tres que estaban deixándose moitos puntos, deixando de sumar e permitindo que o resto sumase. Se ahora polo menos se une un máis, xa non é por cuestión de meterlle un poquiño de chicha tamén á competición e demais, sino porque vai permitir que o resto, que esa cuarta permanencia, que esa cuarta posición de descenso, pois non se vaya tan alta, non? Entonces é positivo. E falabades antes da racha do Deportivo, que quizáis lle está faltando unha racha, no aspecto contrario, que fixemos hoxe un tema ademais, pois non está tendo unha racha de resultados para tirar cara arriba, pero creo que graniño a graniño foi como conseguiu tirar cara arriba e estar nesa permanencia tranquila, que ten moito mérito tamén. Sí, sin duda. Bueno, esta es la clasificación, así que si a Fer le parece, damos paso ya, que nos toca al lemáforo. Bueno, el lemáforo, por cierto, está jugando Cádiz Eibar, que estáis viendo ahí la clasificación por ahora, minuto 64, empate a 0. Es el resultado ya en la segunda ahí, mitad, minuto Biscotiño, 19. Biscotiño, quizá. ¿Tú crees que les vale a los dos así? O? En plan, chavales, mira, non imos chegar arriba, 45 puntos e xa nos mataremos despois co resto. Hoxe paz e se fai falta unha chirigota despois. Ahí ya para gustos, también te digo. Bueno, en primera creo que el Celta está ganando 1-0 al descanso a la Unión Deportiva Marcou Las Palmas. Sí, marcou o teu tocayo. Marcó Alfon, que me viene muy bien este gol, este comentario de Bryce, ¿no? Que decía, bueno, curiosamente el Zaragoza tiene a Aketxe, bueno, y también tiene a Tasende, al hermano de Angeliño, ¿no? Por el cual decíamos, ah, qué fichajazo, cómo se nos fue y tal. A veces también los jugadores dependen del contexto en el que estén, me refiero. Alfon, ahora estrella del Celta, futbolista que parece que lleva en primera división 14 temporadas, fue cedido al Racing de Santander y vamos. Non se comió un colín en segunda. Jugó, es decir, no hice scroll de aquellas, pero ojalá haber hecho también. Ojalá haber hecho scroll, ¿no? 9 partidos estoy viendo por aquí con el Racing de Santander. Y míralo ahora, ¿no? Lo que es al final también la confianza y lo que hace, ¿no? Estar en un contexto, bueno, pues positivo en el que las cosas te puedan salir. Y por eso digo, no lo digo por ti, Bryce, que simplemente que el comentario me venía bien porque a veces es verdad que un futbolista puede no brillar en un contexto y, sin embargo, en otro ser un futbolista importante, incluso en una categoría superior, como por ejemplo es el caso este de Alfon en el Celta y otros tantos jugadores. Bueno, vamos con el semáforo de ese 0-1 en Amalata. Vamos a empezar con Xurxo y, por supuesto, con Helton, con el portero, que no sé dónde lo quieres colocar. Pois nun encontro no que o verde está moi barato, entre comillas, ou moi baixo, eu creo que sí que foi de verde, porque foi decisivo sobre todo con esa parada a David Castro, a salida do córner, moi boa intervención, velocidade de reacción, despejando ben, tamén ten esa parada máis sinxela nun remate de Brais, creo que ao pouco de comenzar a segunda parte, despexando ben tamén cara fora. Bueno, nun día moi, moi, moi gris, por chamarlle algo, e ser medianamente positivo do Deportivo, creo que Helton sí que estivo á altura de ese verde dun partido notable, polo menos. Completamente de acuerdo. Sergio, te toca a ti Petxa Román. Pois falaba antes un pouquiño, a min segue sen convencerme, non? Déixame moi frío, véselle incómodo, incluso con algún erro aí tanto en ataque como en defensa, non? Entón, ándame bailando aí, sempre me baila un pouco, non? Ando, é un pouco difuminado entre o ámbar con cartón vermello e o vermello, non sei... Rojo. Quizáis para ser vos igual no ámbar con vermello, non? Pero xa digo, a mí nunca me convence moito Petxa. Sabedes quen foi o xogador do... Igual vos fago spoiler. O xogador do Depor que máis balóns perdiu o outro día? A ver. Máis que Zaka perdeu Petxa. É que Zaka tocou poucos. Os dous xogadores que máis balóns perdidos, por eso vos comentaba aí o problema que hai nos laterales, foron Tosic, que o podes esperar, no? Porque xa ves que Non é o seu. A veces, claro, non hai que sacar conclusións precipitadas, pero a veces a un futbolista véselle fai falta pouco tempo para ver que Tosic non vai ser un virtuoso coa pelota, no? Pode chegar a ser un xogador aseado, a non perdela, pero que non che vai dar moito con balón. Entonces, ves as 20 pérdidas e chámache a atención, pero podes dicir, bueno, primeiros partidos, tal. Pero é que a Petxa fíchano por eso. A Petxa non o fichan por ser un lateral de candado como é, por exemplo, Chimo. Fíchalo pa que, bueno, asumes certos riscos atrás, pero entendes que vas ganar moito co que che pode dar na circulación. 20 pérdidas de balón. Se non sumei mal, ou non me bailan as cifras agora, son máis <coughs> pérdidas de balón solo el que Mella, Yeremay e Mario xuntos. Os tres que se supoñen que son os que teñen que arriesgar e dar pases comprometidos e que son máis tendentes á pérdida de balón. Ostras, se despois por encima en defensa che ten que sacar as castañas do lume Villares. O sea, é que o resumen do partido de Petxa é Villares no minuto 95, sendo el o que cerra a banda nese saque de porta final, non? Sí, igual lo puedes pasar al rojo, Fer, porque a ver, insisto, a mí fastídiame me da mucha porque me rabia. cae ben. Sí, a mí de verdad. O sea, ojalá consiga recuperar su mejor versión. Yo creo que tiene una buena oportunidad por lo menos de consolidarse y de poder sumar partidos. Claro. Pero ese lenguaje gestual, incluso facial, Xurxo, mira que lo intenta, que las entrevistas, bueno, pues también, ¿no? Dice que le encantaría seguir aquí muchos años, pero a veces una cosa es lo que dices con palabras y otra lo que te está mostrando el césped, ¿no? Y el césped, pues arroja a un futbolista con una falta de confianza preocupante. Está superado, eu creo que lle marcou moito ese malísimo inicio a nivel defensivo e culminado con ese erro no pase, que xa o insistimos mil veces, é o mellor que ten con balón no partido contra o Burgos, que condena o equipo a unha derrota durísima. Desde entonces non se recuperou. Algún momentiño que parecía que, bueno, algo brotes verdes, sale outro día, onde foi? No partido fora da casa, en Castellón, Castellón. Parece que sí, tal. No, en defensa xa sabíamos que era moi limitado, pero pa min estame deixando incluso máis a deber todavía, porque eu o que lle vía cando analicei no verán era que era un xogador, bueno, que ás veces non medía ben, non temporizaba, metía o pé a destempo ou antes e demais, pero que ahora é superado tamén por físico, nos duelos tremendamente deficitario, e logo con balón é iso. Creo que tampouco o equipo está sabendo optimizalo, porque a min Petxa é un xogador que me gusta casi aparecendo máis por dentro que dando amplitud. E non están sabendo como atoparlle ese espacio, porque precisamente Gil Sanz está xogando moito cos laterales moi por fora e demais, pero máis aló do tema ofensivo que non está brillando absolutamente nada, é que en defensa, buf, moi, moi deficitario, está xerando moitos problemas ao equipo propio. Sí. Ojalá consiga recuperar una mejor versión en este tramo final de temporada, poder limpiar mente y acabar, ¿no?, con mejores sensaciones, porque ya digo, lo que transmite, la verdad es que es bastante inseguridad y esa falta de confianza. Pero bueno, veremos la evolución en los próximos partidos. Lema, Pablo Vázquez. Pois Pablo, a min, non sei se vos dou a vos esa sensación, pero creo que empezou un pouco nervioso, en parte por eso, ¿no? Porque ti estás acostumbrado a ter que olvidarte do lateral dereito, porque aí está Chimo, e dou unha sensación de que Pablo empezou o partido como moi pendiente de teño que estar aquí, mas teño que estar no meu sitio, ao final non estaba en ningún lado, non? Como chegando tarde, bastante tarde, costándolle ubicarse un pouco. A medida que o equipo se foi botando para atrás, claro, non olvidemos que a Pablo no Dépor estáselle exigindo unha cousa na que el non é excelso, non é a súa fortaleza como central, non? De defender a 50 metros da portería. A medida que o Dépor dou un paso para atrás, empezou a brillar aí na defensa da área, non? A mí paréceme que é un partido de notable, Ámbar quizá con verde tamén, paréceme que fai un partido moi serio, sobre todo a medida de menos a máis, a medida que pasan os minutos, paréceme que fai un partido bastante serio. Su compañero en el centro de la zaga era Dani Barcia, Xurxo. Bueno, Bueno, creo que neses primeiros minutos bos do Deportivo está ben, está bastante ben con balón, sobre todo, e demais. Logo, creo que non brilla tanto como Pablo na defensa da área. Fai un partido relativamente competitivo. É verdad que non tiña un par tampouco o que lle exigira moitísimo. Pa mí é un partido de ámbar, un partido que non pasa demasiado polo radar e iso é positivo, creo, porque tamén tes que ter partidos deses, non? Nos que non saias nos highlights, pero tampouco a fastidies. En el lateral izquierdo debutaba como titular Nemanja Tosic. Sergio. Pois, bueno, era a gran sorpresa, non? E todos tiñamos un pouco de curiosidade por ver como estaba. Era como cando ao mellor ves unha película de terror, ves vir a escena chunga, empezas a taparte así un pouco como a ver que pasa, pero a verdad que nin tan mal, non? Eu creo que cumpliu e poñeríao nun ámbar. Bueno, sufrió un poquito, ¿no? Con Naín. As expectativas, eh. Claro, es que esto es cuestión de expectativas. Claro. A mí, a ver, a mí con Estou balón... de acuerdo, que conste que estou de acuerdo, pero... Sí, pero bueno, porque vienes Claro, tendo de en conta as expectativas, evidentemente. Claro, vienes del debut aquel, ¿no? Y era De la o segundo pared, partido. Tal, y bueno, a ver, al final supongo que ahí está un poco la diferencia, En ¿no? todo Pero caso, bueno, con balón en todo caso, deja bastantes dudas y... Pasar de Héber e Naín a Ontiveros e Ocampo. No, no lo había pensado yo así. Non o pensaras así, non o pensaras así e acábache de caer unha gota de sudor frío. Gracias por joderme el lunes, Jorge Lema. Non ves Yo que feliz. era o que temos, é o que temos por algo son consejero delegado do club dos cagóns. Xa vamos un paso por diante. Eu nunca, sabes, non teño momento de disfrute. Non hai victorias, solo batalla. Ya. Ya, sí. Ya veo, ya veo. Bueno, veremos si repite titularidad a Tosic, que lo coloca ahí Sergio en ese ámbar. Lema, venga, te dejo elegir. Villares Pois ou José Ángel, a ver. Pois mira, ¿a quién aproveito quieres? porque fun moi positivo e dinlle moitos elogios a José Ángel e paréceme que o outro día fai un mal partido e, ademais, non sei se vos dou a sensación, creo que Gilsanz quita o do campo por entender que está pensando na sanción, en estar apercibido. Esa ruletita de Héber na que José Ángel lle levanta as mans e a deixa salir e ten que pajar a ronda pecha, eu creo que 2 minutos despois é o cambio por Mfulu, eh. Creo que é a primeira vez que José Ángel sale tan cedo do campo desde que volviu da lesión. Non me gustou como estuvo José, non foi capaz de impoñerse con balón, estaba sendo el o timón. Entonces, se non queredes rojo non, pero ámbar con rojo desde logo. Non me gustou outro día o partido de José Ángel, non sei se é que lle eso, que xa lle está pesando un pouco eso de ir apercibido, de ir co freno de man, pero ahora mismo en estes partidos non podes ir co freno de man. Sí, cerquita, cerquita del rojo, la verdad, el partido de Jurado, además que viene de un tramo en el que está siendo diferencial y un futbolista de una importancia capital para el equipo. Oye, y en algún momento vas a tener que hacer la quinta amarilla, me refiero. Prefiero que haga la quinta a no que esté 10 partidos aguantando ahí para no verla, ¿no? Ahí Es decir, ahí está, claro, ahí está. Otra cosa es, oye, están el resto de mediocentros lesionados, vale, pues entiendo que puedas querer aguantar un poco más, pero ahora mismo no es el caso y ya está si te la tienen que enseñar y te pierdes un partido, pues tampoco es el fin del mundo. Xurxo, Villares. Verde. Verde bastante claro, no? Sí. É verdad que con balón non está excelso no momento no que o equipo sufre, como ninguén, pero bueno, non é solo a asistencia que lle mete a Yeremay moi medidiña, é verdad que había ese espacio para meterlla, pero mídelle tamén moi ben o pase, o giro que fai, como detecta rapidamente que ten que poñer a correr a Yeremay, sino o partido que fai sin balón, nas axudas, nas coberturas, indo a presionar cara arriba. Bueno, nese Deportivo moi gris, creo que el brillou con luz propia a nivel defensivo, no? Nos duelos e demais, parece un partido de verde, coronando con esa asistencia. Unha moi boa noticia ao nivel de Diego, por suposto. Sí. Sí, completamente de acuerdo. Sergio, te dejo a ti a Yeremay. Bueno, pois Yeremay deixou a xogada do gol, non? Unha definición boa, que noutros partidos xa vimos que nos man a man, pois ao mellor lle costara un poquiño máis. Neste, pois resolve ben esa xogada e foi o xogador así que xerou máis peligro con esa chispa. Eu metería no verde tamén. Son ya 11 goles, Lema, que al final estamos muy pendientes, ¿no? Muy en el día a día. Yeremay ha tenido una temporada también marcada en parte por ese mercado invernal que pudo descentrarlo, él mismo lo reconoció, pero en su primera aproximación al fútbol profesional, Tremendo, tremendo. Ya, si lo miras desde lejos, desde fuera, cuidadito con los números que son muy, muy serios, ¿eh? Sí, son números que veremos o que pasa no verán, non? Pero son números que justifican perder a cabeza por un rapaz de 22 anos e que non olvidemos, como nos dixo el aquí, non son 22 anos de estes futbolistas que con 15 anos xa están no Barça e no Madrid formándose e que van ser futbolistas desde o día 1. Son 22 anos dun futbolista que foi? Con 21, con 20 algo nos dixo, que yo hasta el año pasado yo no tenía ni idea, <laughs> no tenía ni idea de qué iba esto, sabes? Yo quería que me dieran el balón y ya iso. O sea, a evolución deste rapaz física, mental, de entendemento do xogo, ahora mismo xa non sei, pódeselle chamar extremo xa, Yeremay, é que non sei se é un extremo xa, é un media punta, un casi un segundo punta, un centrocampista, teno todo, eso que estalle costando aparecer máis, eu creo que se lle está facendo larga a temporada tamén, como é normal, pero aínda así, 11 goles, as asistencias que dá, toda a atención que genera, a min paréceme que está sendo un temporadón, e insisto, creo que no verán, se che chega a pasar esto típico de, non, de cláusula de 5, 6 kilos ou algo así, vamos, que Yeremay estaba fora seguro, e aínda así non sei se vai poder o Depor retelo no verán. Sí, tendremos tiempo seguro para debatir, ¿no? Y para ver lo que sucede con Yeremay, pero Xurxo, está claro que son números importantes, más allá de que pueda cometer algunos errores por exceso de individualismo y porque, repito, es que su primera aproximación al fútbol profesional en lo que es una temporada completa, ¿no? Esto ya no son, oye, 2 meses en una forma increíble en la que todo te sale de cara y luego desapareces. Evidentemente ha tenido partidos mejores y peores, pero bueno, los números son muy a tener en cuenta, ¿eh? É que o punto é que, claro, ás veces a decisión non é acertada, ás veces fáltalle veneno, pero claro, un xogador que genera tanto e ten ese estilo tan peculiar, tan característico, tan único, que a veces nos esquecemos que o erro é intrínseco casi a ese tipo de xogador, no? Que é normal que non poida facer todas esas accións de irse do par, de elixir ben, de rematar ben, porque é un xogador que eu creo que lle sigue faltando ese veneno, esa capacidade de remate e tal, e aínda así xa leva 11 goles. Eso fala moi ben das posibilidades que ten, do ben que entende o xogo, sobre todo, que creo que aí está o gran paso dado adiante, e no momento no que entendes ben o xogo, que logo non decidas ben nalgún momento puntual, creo que é moi corrixible e que vai a máis. É que hai Yo creo que como vedes, non yo creo que en nada. este partido metió la que tenía que meter, ¿no? Es decir, que a veces se puede liar más en una, buscar el regate, entonces el tiro te sale, bueno, más mordido, con menos peligro, etcétera. Pero ese mano a mano que, oye, en muchas ocasiones se ha fallado, ¿no? Y jugadores de todas las edades y de toda experiencia, que parece muy fácil visto desde televisión, pero que no es sencillo. Pero aún así, esa que es la más clara y la que tienes que meter, aguantó perfectamente, superó a Joel y haces el gol, ¿no? Que bueno, en otras las has Non sei fallado, como pero en vedes este caso 0-1 y 3 Non sei como vedes vos, quería preguntarvos a vosa opinión, porque eu lino moito este ano, non? E xa o lin incluso o ano pasado, estou bastante en desacordo porque eu doulle moito mérito a Yeremay e Mella, por suposto, acaban de chegar ao fútbol profesional, pero eu creo que utilízanse a Yeremay e Mella como armas arrojadizas contra antes Idiáquez e ahora Gilsanz coa típica frase de nada, a que hagan unha genialidad. Cando eu o que creo é que os dous entrenadores teñen o mérito de crear un ecosistema para potenciar os teus dous mellores xogadores. Non? A sensación é que todo o que fai o Depor é pa colocar. a Mella e Yeremay en situación de poder encarar e desequilibrar. O sea, cantos extremos pagarían por ter as opcións de encarar un contra un ao lateral por partido que ten Mella, por exemplo, ou ter esa libertad para moverse que ten Yeremay? A min paréceme que ese día a veces como para menospreciar o traballo dos entrenadores de nada, esperando a que aparezca unha genialidad Mira, de Yeremay Mella. Ostras. Lema, te pongo un ejemplo en fútbol internacional. Compara el Antony del Manchester United con el Antony del Betis. Es decir, Antony en el Manchester United no le llegaba un balón, parecía un futbolista ya camino de Arabia y de enganchar un contrato tal, ha llegado al Betis que le quieren hacer casi una estatua y joder, se ha puesto a regatear, le generan espacios, situaciones en las que puede No sé, brillar claro, é que y es un auténtico jugón, ¿no? É que a táctica non é máis que generar as situacións para que os teus xogadores Eso, brillen coas súas claro. condicións. É que Eso non é a táctica, deixadvos non vas generar aclarados para Tosic, por exemplo, sabes? Un adestrador táctico, un adestrador tacticista, cree no talento dos xogadores. Cree no talento dos xogadores, non é este, ah, teño que intervir, é todo gracias a min, e non sei que, vou generar aquí. No, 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 no. Un bo adestrador, un adestrador que sepa de táctica, que traballe ben a táctica, é aquel que logra generar os contextos propicios para que os seus xogadores saquen as súas mellores cualidades e definan. Entonces, Bueno, eu creo que non y pode que ser nunca luego unha crítica eso. Meter en esa ecuación a Gilsanz, es que tiene narices, me refiero. Si hoy Sí, en bueno, día sí, Yeremay sí. y Mella están en el fútbol profesional, no es todo mérito de Gilsanz, pero un porcentaje importante Ten a súa cuota, ten a súa cuota. Está en Óscar Gilsanz. Y si no, Sí, pero bueno, esto xa non era por preguntadles a Gilsanz, ellos, ¿no? era Pero bueno, por ya, pero xa digo pasou, que a mayores xa pasou con que a mayores me sirve para la reflexión esa de buf, es que madre mía, Gilsanz es que no lo sabe aprovechar, es que Sí, tal, sí, es bueno, que no eso sé qué. tamén, pero Bueno, pero cuidado. esa típica expresión de es que no hai plan. El plan es que Yeremay haga algo. Home, No, bueno. se tes a Yeremay no campo, a min paréceme un bo plan que Yeremay reciba o balón en tres cuartos de frente. Paréceme o sea, é que vamos, o difícil é facer eso, que chegue aí, pero o plan, que plan mellor queres? Pero es no, que no, eso como decía pasa Tata Martino, como Es decía que Tata eso Martino, nos eso interesa que pasa Messi hasta participe en tercera regional, es decir, y en Claro. Liga de Peñas. ¿Tú a quién le intentas dar el balón y que le llegue bien? Al bueno. No me la vas a dar a mí, ¿sabes? En plan, no, inventa tu fondo. Pues no, Sí, pues no. claro, Bueno, si quieres hazlo, pero vas a tener muchas más posibilidades de perder y de que la jugada sea una mierda que no dándosela al bueno. Es que es no sé, Non sei, es a mí é que me simple, parece pero que a la vez, evidentemente, claro, es que está así y al final para que los jugadores brillen, esto, ¿por qué se dice que es un trabajo colectivo? Porque al final es trabajo de todos, ¿no? Efectivamente, si luego tienes futbolistas desequilibrantes, oye, fantástico, pero les tiene que llegar, efectivamente, la pelota en esas condiciones. Pero bueno, ya no sé a quién le Mella. toca. Mella Lema. para Lema, sí. Partido máis oscuro e mellor do que, o sea, máis oscuro do que acostumbra, pero mellor do que pode parecer nun inicio. Creo que tuvo que defender moito, tuvo que traballar moito. No, o Dépor en ataque non estuvo ben, entonces el tampouco puido intervir demasiado. Eu sigo pensando que Mella non vai facer, se fai carreira na élite, que eu creo que vai facer, non vai ser a perna natural. Creo que <laughs> eso é medio teima miña, pero tamén é a mostra que hai no fútbol de hoxe en día na élite. Apenas hai extremos a perna natural, cóstalle máis aí, pero bueno, fixo un partido dun xogador de segunda división que sabe que cando non é o día hai que poñer o bono de traballo e eso, pa un chaval de 19 anos non é fácil de dicir, o sea, que eu creo que un ámbar non está mal, máis alá do ostión que levou de David Castro nesa contra. Sumando partidos y minutos en el fútbol profesional. Claro. Eso sí, a mí el color rosa, no, ¿vale? <laughs> Mi toque, no. Mira que he defendido bastante otros estilos, pero el pelo de ese color no le da, no me convence, ¿vale? Pero bueno, evidentemente no me tiene que hacer caso y seguirá <laughs> innovando y ojalá en el próximo encuentro tenga más suerte. Xurxo, Mario Soriano. Pois creo que máis que nunca o partido da Malata demostra que o termómetro do Deportivo é Mario Soriano. Si Mario Soriano aparece moito, o Deportivo suele estar ben. Suele estar ben, como neses primeiros 20 minutos no que é o auténtico catalizador do equipo, aparecendo por todos os lados, acelerando, frenando, distribuindo, moi ben, estivo moi ben. E a partir de aí desapareceu. Eu creo que é unha cuestión máis colectiva que de el non creo que el dese un mal nivel per se, pero sí que é verdad que tampouco foi quen de coller o partido pola pechera e empezar a dirixir o equipo, de atopar solucións para saír. Creo que non ten que pasar tanto eso por el como ao mellor por os centrais, por Jurado, polos laterais e demais, pero bueno, tamén terá que ter a súa cuota de responsabilidade nese mal xogo ofensivo do equipo pois a partir do minuto 25 aproximadamente. Entonces, obviamente para verde non me dá, non sei se un ámbar con verde por eses grandes primeiros 20 minutos ou deixalo en ámbar, non sei como vedes. Bueno, Eu casi che diría un ámbar, yo non? para mí ámbar. Yo para mí ámbar, Sí. porque estuvo muchos más minutos el equipo pues sin jugar bien, efectivamente. Sí. Cuando él no está, pues se nota, ¿no? Entonces yo creo que... Que conste que eu tamén creo que foi un tema colectivo, además, non sei se vos fixáchedes que en moitos minutos da segunda parte parecía o típico nun xogador, <laughs> sabes, as típicas películas de básquet cando todos son gigantes e hai un pequeniño correndo no medio, estaba Mario levantando as mans, cando entrou en Fulu, fíxolle un gesto en Fulu de, sabes, vamos salir un pouco, joder, vamos un pouco agora, estaba desesperado, porque tampouco é que fixera un mal partido de perder balón, simplemente No, é que apenas tocou, apenas tocou. Claro. Estivo inadvertido polo xogo, pero A ver, en el capítulo de indignados tenemos por aquí a Adrián de Men. Venga, por favor, con lo que le disteis a Tosic, tanto que hasta el entrenador lo dejó en la caseta más de la cuenta. Sí, seguramente sería por los comentarios en A Balón Parado, ¿no? Por los cuales Tosic estuvo en el banquillo. Y ahora le ponéis de amarillo. Tiene narices la cosa. Hombre, Adrián, aquí juzgamos de manera subjetiva, es decir, cada uno da su opinión, el partido, los 90 minutos. No entiendo muy bien el comentario. Pues el día que entró estuvo mal, hicieron allí una pared en la cara que acabó en gol, y el otro día, bueno, pues con sus más y sus menos, pues entró, fue titular, cumplió y está en el ámbar. Bueno, pues ya está, ¿no? O sea, no creo que tengamos el poder de... Mira que Gilsat nos quiere mucho, pero ya os confirmo que no ve a balón parado y el semáforo sobre todo, ¿vale? Entonces, E que se o vise non lle faría caso tampouco, e fai ben. Y que si lo viera, lo cual yo se lo recomendaría, le serviría para desconectar y echarse unas risas, ¿no? De, joder, Exacto. con lo majos que son y lo poco que saben, ¿no? Entonces, pues ahí estamos. Sergio, Zaca. Zaca para o vermello, non? É un pouco a liña dos últimos partidos. Ca frecha para abaixo, non? Pouca intervención, do que falaba antes tamén Xurxo, non? Cando o equipo quere xogar sobre el, pois cústalle cando ten que xogar o equipo en largo, bueno, eu creo que é un pouco a liña destes últimos partidos, para min vermello. Houbo dúas xogadas que se repetiron no Racing Depor e no Huesca Sporting. Unha foi a pifia do VAR nun gol anulado e nun gol concedido, e outra foi non vichedes que se, non sei se vichedes que se fixo un pouco bastante viral o delantero do Sporting, que creo que é Caicedo, que ten un balón pa encarar e ir recto cara á portería así en diagonal, e controla cara fora e acaba no córner. Pois Zaca, non sei se recordades unha ao pouco de iniciar a segunda parte, que foi máis ou menos o mismo, un pase creo que é de Mario, que é unha recuperación, non sei se Mario ou Yeremay, danlle o pase pa meterse dentro da portería, e non sei que fai realmente. <laughs> Non sei que fai, empeza a correr casi recto e acaba enjaulado na línea de fondo, unha cousa moi rara. No sé cómo veis lo que dice Tomás, evidentemente desde el máximo respeto y, oye, alguien tiene sus tradiciones, adelante con ellas, ¿no? Pero lo del tema del Ramadán, ¿no? En futbolistas profesionales, bueno, lo de no beber, no comer nada desde por la mañana, yo estoy convencido que tiene que afectar, ¿no? Es decir, hablamos del deporte profesional, hablamos de un esfuerzo durante todos los encuentros y una exigencia física muy alta. Y yo, sinceramente, repito, desde el máximo respeto, y a mí, si cada uno pues tiene sus tradiciones y adelante con ellas, pero yo sí creo que puede ser un tema, Xurxo, que puede afectar, ¿no? en el terreno de juego. Ten que afectar seguro. Ten que afectar seguro, por moito que ahora mismo estea todo medidísimo e no momento no que poida comer xa os nutrientes sexan os axeitados e tal, non é o mismo que non poder satisfacer as demandas que che pide o corpo naturalmente durante moitas horas. E ademais, se nos fijamos, é verdad que este baixón de nivel evidente de Zaca sí que coincide co período de Ramadán. Ahora ben. O outro día dixo Cervera algo de Diarra tamén. Tamén, no? Claro. Que eu quero ver si ahora que acaba o Ramadán recupera o nivel, que pode ser ou non, e entonces empezaremos a falar de outra cousa. A mí non me parece un tío, xa non me parecía que era super excelso nos duelos, pero noutras cousas, como nesa xogada que dicía Lema de recibir aí no piquiño da área, na frontal da área, é super amenazante aí, que outro día casi cae. O de Yeremay antes do gol, co 0-0, que pasou ao limbo tamén como gol anulado porque se gana. Pero ese gol, vale que non é un centro de Yeremay, pero ese balón No, pero ten que tocala. Hai no que atacar de outra maneira. Eu ao principio pensei que fora como a de Cristian Herrera outro día, sabes? Que non lle dera tempo a reaccionar. <clears throat> Dálle tempo a reaccionar, o que pasa é que pon o tobillo raro, ese balón hai no que atacar cun pouco máis de mordiente. É que ao final é eso, estáse convertindo pouco a pouco en calabaza, porque eso é así, xa sabemos que decía 15 minutos Spanish que tiña esa, levamos todo o ano con ese debate, non? Decía o mismo de Barbero. Claro que é difícil ser delantero neste Deportivo, pero hai uns mínimos, é que aquí hai uns mínimos que lle valoramos a Zaca, por eso que na comparación salía ganando, non lle vas pedir 20 goles ao delantero do Deportivo con estes extremos que ten. Pero oes, polo menos saber devolver un balón cando te buscan un en xogo directo, un contra un, non sei, correr cara a portería cando che dan o balón e estás solo, eu que sei, cousas, non? Cousas que tampouco creo que sean pedir la luna. Venga, vamos con los cambios, Lema. En Fulu y Barbero en el minuto 71, ¿qué te pareció el medio centro en Fulu? Venga. Sin ter moita participación, sí que me dou a sensación de que lle sentou ben ao equipo, de que, e sobre todo, despois diluíuse un pouco, non? Pero a súa entrada, como que houbo eses primeiros 5 minutos de Mfulu no que tuvo que meter aí un par de veces a perna forte, dou a sensación de que era como cando chamabas ao primo de Zumosol, non? De aquí o Racing estaba empezando a milanarnos, tranquilo que sale Mfulu e xa pon el o cemento. Entonces, bueno, Ámbar, creo que aínda está lonxe despois da lesión, cóstalle moito volver despois das lesións, pero bueno, Ámbar conviría recuperalo pa este tramo final. Barbero, Suso. Sígueme deixando de ver. Hubo sobre todo un ataque que me chamou moito a atención, que chegou Tosic en profundidade, cortando moi ben por dentro, e Barbero, de novo, escondido detrás do central en vez de atacarlle o primeiro palo e darlle unha solución de centro, que Tosic ao final centra por centrar. Bueno, si Zaca está mal, el ten que dar un paso adiante e creo que outro día Sí, ese é o tema. tampouco deu. É que ese é o tema. Claro. Sí, tampoco el contexto era el... Entonces, Ámbar... E gracias. E gracias, porque tampouco xogou moitísimo, pero... Bueno, y al resto, no sé si queréis calificar alguno, pero bueno, es que prácticamente ya entraron minuto 86, Diego Gómez, Hugo Rama y en el 89 Pablo Martínez. Bueno, ya prácticamente sin tiempo, así que si No. queréis sin calificar. Venga, vamos rápidamente con Gil Sanz. Sergio, valoración del técnico. Bueno, pois eu creo que o que dicía antes de que a min parece que me queda que me deixa un pouco a deber o Deportivo, non? Que fora tan permisivo co Racing, que lle permitise ameazar, non? E que o equipo vise un pouco eso que decíamos tamén, non? De o traballo feito con ese 0-1, non sei, eu poñería ao ámbar, sí, no ámbar, a Gil Sanz. Lema? Sí, eu creo que tamén. Dáme a sensación de que vai ter que seguir buscando solucións nos laterales, eh. Eu creo que outro día moitos dos problemas en salida de balón veñen por aí. Empezou o equipo ben porque o Racing, eu creo que o Racing empezou un pouco contemplativo, non? De a ver en que plan veñen estes, a ver en que plan veñen estes, pero no momento en que o Racing dou un paso adiante e empezou a presionar, insisto, o Racing, que non é un equipo superpotente na categoría, o equipo tuvo moitísimos problemas para sacar o balón e eso contra un Cádiz ou contra rivales de máis entidade vai ser un problema, vai ser un problema. Entonces, bueno, creo que ten que seguir dando voltas por aí. Entendo que sabendo que hai baixas de larga duración como a de Chimo, a súa primeira resposta sea, pois vou utilizar os recambios. Non? A resposta é lógica, senón A partir de aí xa constrúo outros experimentos, pero bueno, Ámbar, sin máis, sin máis. Xurxo, estás de acuerdo? Pues casi, pa min é casi un ámbar con rojo, eh? Non por el como tal, pero sí que é verdad que o partido do equipo con balón é frouxísimo, cáese na presión, non atopa solucións, nin en curto nin en longo. É verdad, están comentando por aí, tarda en cambiar, xa, pero a quen cambias? Quero dicir, é que tampouco tiñas moitísimo que tocar. Eu, no momento no que no que entra en Furu, pensei que o que ia facer era colocar a Villares de lateral dereito, porque ademais Eu tamén. Petxa tiña cartón. Tiña tarjeta. Pero bueno, non quixo tocar demasiado aí. Vas un pouco pillado, porque xa a plantilla é como é, con xogadores que non están dando un paso cara adiante como se esperaba, por exemplo, de Denis Genreau, e ademais é que tes dúas baixas aí nos laterais, tres, se contamos a Escudero, moi potentes, que che fan moito dano entonces, bueno, ámbar e gracias, ámbar e gracias, pero é verdad que vai con fabas contadas e, oye, algo de mérito tamén terá el e, polo tanto, o equipo, que nun partido moi frouxo, pois apenas sufres e sacas un tres puntos cara para adiante, que é o que se pide, no? Que é o que se pide, o que lle faltaba ao Depor de Idiáquez. Catro derrotas en 21 partidos, Claro. eh. No, es que ojo, eh. Catro Ojo a los derrotas números. en 21 partidos. Ojo a los números. Cun equipo que poñedevos a repasalo se queredes, vou vos poñer deberes se o queredes facer, repasade os partidos en segunda división que suma a plantilla do Depor. En segunda división ou en categorías profesionales. E comparade incluso, vos diría, ca do Cartagena, por exemplo. No, está ahí. Venga, os lanzo un penalti rapidísimo. Sergio Piñeiro, el MVP, ¿a quién se lo da? Selton Villares o Yeremay. Espera, Fer. Ahora vamos con ese. Pois mira, eu casi llo daría pam a Helton, veña. Por esa parada, porque me parece que sigue demostrando que dá puntos ao Depor, eso é importante nun porteiro. Lema, tu MVP. Eu diría Villares. Villares porque o de Helton paréceme que é un pouco estes villanos de James Bond, non sabes? De que resolven os problemas que eles xa crearon antes. Qué bien lo he montado para que sea Xurxo el que decida. Ahora dice Yeremay y ya se jodió el tema, pero bueno. Eu titulei por Yeremay, pero sí que o xogador que máis me gustou a nivel completo foi Villares, claramente. Venga, pues el MVP para Villares. Y os ponemos ahora, este es nuestro lemáforo, os mostramos rápidamente el de Discord, el de nuestros Patreon, que, bueno, bastante parecido. La única diferencia, pues Pecharromán. Ahí estaban de acuerdo con Sergio, ¿ves? Que lo ponía en el ámbar. En el resto, bueno, alguna cartulina verde como la de Tosic, a Gilsanz también ámbar con verde. En fin, pero en general bastante parecido. Bueno, pues hasta aquí ese lemáforo de Discord de nuestros Patreon con los que compartimos a lo largo de toda la semana también los contenidos que vamos teniendo y donde os recomendamos a todos que os hagáis Patreon porque allí tenemos, bueno, más allá de todos esos temas, también los programas especiales. Nos vamos a ir marchando. Acabó tal y como adelantó Jorge Lema, el Cádiz 0, Eibar 0, todos contentos y creo que le acaban de marcar al Celta 1-2. Sí, 1-2. Perdiendo el Celta en casa con la Unión Deportiva Las Palmas. Xurxo, menú para esta semana, tenemos ahí cosillas, ¿no? Exacto, pois falando de Patreons, mañán teredes ese programa en aberto, falando un pouquiño máis polo miúdo do análisis do partido do Racing de Ferrol Deportivo, café para cafeteros, coas claves máis tácticas. Miércoles seguramente entrevista xa si solo para Patreons. Veremos de quen, xa volo anunciaremos porque está pendiente. E viernes, por suposto, a previa dese Deportivo Cádiz. Bueno, pues ahí repasamos todo. Antes nos decían, pero ¿quién tiene cuatro amarillas? A la previa, que allí las repasamos, ponemos ahí el cuadro con todos los apercibidos, número de tarjetas que lleva cada uno, posible 11, etcétera. Así que allí os esperamos. Xurxo, Lema, Sergio, que ha sido un auténtico placer. Cuidaos mucho, ¿eh? Hasta aquí llega nuestro A Balón Parado. Gracias a todos por haber estado un lunes más con nosotros. Os esperamos toda la semana. Y lo dicho, cuidaos, sed felices. Adiós.